Moi ben, veña, vamos ca sintonía do Recuncho Gamer Podcast que dita el Casiri. Hola, ¿qué tal, Rianxo? Benvidos a Rianxo Gaming, Recuncho Gamer Podcast. Aquí sube a música, isto nos streamings non dou baixar o volume, pero aquí hoxe está en volume. Benvidos aquí ao capítulo 133, especial veraniño parte 2, porque xa é a segunda vez que estamos aquí encantados en Rianxo Gaming, no ámbito da Praza Castelao e aquelo que está ali abaixo, que non estedes vendo, Praza Castelao. Este é o campo de arriba, según me teñen informado, aquí fontes fidedignas. Estamos encantados de estar no Rianxo Gaming. Que é o Rianxo Gaming? Pois é un día para celebrar o videoxogo desde moitas formas de entendelo. E tedes, por exemplo, pois unha carpa xigantesca aquí nesta... Son carballos isto, non? Nesta... Carballos non, bueno, perdón. Plátanos de sombra. Árboles que dan sombra, vamos deixar estas. Plátano, moi ben. Temos aquí unha serie de expostos, ben sexa de xogos, pois uns FIFAs, uns Mario Karts, cousas moi torneables, pero tamén temos videoxogos galegos por ali, que está Golpes e Broucazos, que dan aí por diamante, está o Fraga, está... Cales son os outros? Logo xa repasamos, facemos repaso dos outros. Pistoleiro chamábase outro, penso. Que? Sí. Pistoleiro. Pistoleiros, eso, que sabía que era de vaqueiros e demais, pero pistoleiros. Tamén hai un mini posto de videoxogo.gal, en fin. Que curioso, non? Porque un xogo indie, pero un xogo de vaqueiros. Sí, vamos a aproveitar a saudar a xente que está falando sen que fose presentada. Primeiro, aquí un dos sospeitos habituais, John Amí, que tal, moi boas. Hola, moi boas. Temos hoxe como incorporación como DLC, pero ben en físico. DLC en físico. DLC físico, Eva Parto, que tal, moi boas, graciñas. Encantada sempre de estar con vos, sempre que querades, sempre que me invitedes, estando en lugar de Lara. Seguro que botada la de menos. Espero estar a su altura. Bueno, pero ti tamén es compatible con Lara, que unha das últimas veces que viñeches aquí ao podcast estábamos falando de Final Fantasy VII, que eu creo que o curso que ven toca tamén, porque está o Revelations aí á vista. Xa acabamos todos o Rebirth, que entendo que non é fácil. Entón, bueno, podese comentar cosillas por aquí. Hoxe vamos falar aquí de videoxogos e o mar. Antes de meter iso, pues, cando falamos do mar, tamén falamos de navegar. E cando falamos de navegar por internet, pues temos que falar dos patrocinadores que fan posible que estemos hoxe aquí no Rianxo Gaming. ¡Bravo! Bravo! Bueno, estamos aplaudindo, ainda non sabemos a quen estamos aplaudindo. Bueno, a xente de Pizpireta Network, que está en proceso de transformación para ofrecer unha imaxe máis clara e un servicio ainda máis próximo aquí na contorna de Rianxo, xa que van unificar as dúas tendas que teñen Rianxo na Pobra do Caramiñal, e todos os servicios de telecomunicacións baixo unha única marca, anotade ben que é Aquí Fibra, con K, Aquí Fibra. Para celebrar esta etapa, pois eso, van lanzar promocións exclusivas que podes consultar na súa web aquifibra.com, pero contovos un pouquiño por se que tedes xa aí queredes navegar e xogar a xogos e logo tamén máis cousiñas como teles que ofertan, pois tedes unha fibra de 300 megas con dúas liñas móviles que de 30 xigas por 25,80 euros ao mes. Que non é nada. Non é nada. Vamos. Que máis? En pesetas e menos, porque xa non existen. E a segunda fibra de 300 megas cunha única liña móvil, neste caso de 60 xigas a 25,90 ao mes. Regalado. E aparte destas liñas móviles, pois tamén teñen teléfono fixo, chamadas ilimitadas, xigas acumulables, bueno, todo o pack, instalación gratuita e tamén, pois, a confianza da xente de aquí de proximidade, como son a xente de Aquí Fibra. De Aquí Fibra, efectivamente. E tamén, pois, vanse a meter en noviñas cousas, porque tamén vanse a meter en ter canles de televisión propios neste aspecto. Pois canles como pode ser a Liga Hypermotion. Aquí estamos vendo FIFAs, pero non vais a ver Liga Hypermotion da boa. E tamén podes ter fibra móvil, internet rural e televisión coa mesma empresa daqui. Así que nada, logo recordemos un poquinho máis ao pechar o programa tamén que tedes. Pues bueno, aquifibra.com tedes toda a info. E nada, medrando e nós tamén con eles. Un aplauso a Aquí Fibra e vamos co programa. Veña, vamos sintonía de... Vamos, antes de arrancar, cunha das cousas que queremos comentar, que é o tema de videoxogos en galego. Xa ves que temos unha cousa que se chama xogalego.gal, que é un catálogo de xogos feito pola xente aquí de Recuncho Gamer, que ainda falta moito por ampliar aí.
pero que o tedes a vosa exposición xogalego.gal e podes atopar de momento máis de 160 videoxogos en galego e medrando, porque temos localizados uns cantos máis. E un dos que temos pendentes de meter ali é un show que nos trae aquí como que sabes, perdón, identifíquese usted. Flavia, eso, perdón. Iba a echar de Fraga que o xogo dali non é Fraga. Flavia, que ti entrarías no lote que temos nos de... O sea, aguanta aí, se queres. Ponte en plan galloso, se queres. Sería unha traducción fan dun xogo que aparte tivo como unha das últimos seus capítulos fai poquinho, que é o Deltarune. Sí, correcto. E como se che deu por aí por traducir o Deltarune a galego? Pois a verdade é que foi unha amiga que me comentou de axudarlle a correxir unha traducción súa de outro xogo. Entón puxeme a pensar que máis xogos podía haber en galego que non houvese agora e que estivese nopetando como está o Deltarune. Bueno, pero aparte entendo que non é un xogo que é sinxelo de traducir como pode ser un xogo máis de acción, ademais, senón que é un xogo que ten moito texto. O sea, que entendo que o desafío... Ten moito texto, pero ademais ten moita caracterización e moito slang inglés que é difícil de levar a outros idiomas. Sí, entendo tamén, recoñezo, de momento só xoguei un pouquiño do Undertale antes de que me funen por aquí, pero se mantén o mesmo sentido de humor, ao final tamén ten unha serie de diálogos e demais que para manter o ton, o espírito que tal, imagino que non é doado. No. E ademais ten moitos personaxes que falan así con dialectos do sur de América, do norte de América, e iso hai que convertilo tamén. O sea, hai xente con seseo, hai xente que fala con estilo Rianxo, digamos, para entendernos. Sí, a verdade, sí que hai. E hai xente que fala máis a portuguesa, porque hai un personaxe que fala británico no original, entón para converter eso hai que buscar formas de traducilo ao galego, ¿no? Como collendo do portugués. Non sei se queres preguntar alguma cousiña máis... Se tiveches algún problema así co tamaño dos textos e todo iso que sempre se dan nestos casos de localización de videoxogos, os problemas para pues que esta frase é moi longa no original, quédame demasiado curta e fállame o espazo que teño en... Esa é unha boa pregunta, porque sí que é verdade que en inglés ti pos adxetivos un detrás do outro non hai tanto problema, pero cando convirtes ao galego, por exemplo, tens que ir poñendo de non sei que é. Alónganse moitas frases e a verdade é que Toby Fox non ten moito control do que fai cas as caixas de texto e sí que teme pasado moito que hai que buscar outra frase para... Inxeñaría imaginativa para resolver esos problemas, non? Sí, sobre todo. Despois traducir tamén sprites ou fontes, meter ñes, meter acentos, gráficos. Que necesidade haberá? Hola? Que necesidade haberá de meter ñes no galego? O bonito que é o NA. Tamén está metido CCDilla, Sí, onde se pode atopar ese xogo? En Instagram temos unha conta que é Avalmontes, onde está toda a información. Despois do Deltarune, iredes polo Deltar 2, Deltar 3... Sí, ahora hai que ir para atrás, ahora hai que ir ao Undertale. Nada, por último, vou ir pechando. Non sei se tes tamén, depois do Deltarune, se te queres meter tes pensado se algún máis o xogo para que tamén chegue a galego próximamente, ou de momento tes bastante, porque ainda faltan, que son 8 capítulos, van ser ou 6? 7, bueno, no medio. Non sei se tes algún aí pendente ou con gañas. Estou traballando tamén noutros xogos, a verdade, que teño un proxecto que sí que vai bastante avanzado e o vou compartir dentro de pouco. Estás traducindo Final Fantasy XIV? No, 14. Bueno, non queres soltarme que estamos aquí nunha praza que veo esta xente aquí para escoitar que o xogo, non quero contar nada, non? Non pasa nada, non pasa nada, vamos a forzar aquí, espazo seguro, pasa nada. Bueno, pois nada, graciñas Flavia por pasarte por aquí, nada, xa sabes, tedes o Deltarune, e próximamente tamén, se por non lembrarse por onde atopar, tamén o teremos metido na ficha en xogarego.gal, e nada, damos aquí un aplauso e vamos co mar, veña, vamos aí, graciñas. A ver, veña, vamos con música de mar, a ver que é isto. Bueno, pois hoxe vamos navegar. Como era a canción que cantaches hoxe? Deixámoslo para despois cando fales dese xogo mellor.
que temos o rir que preguntamos por redes sociais que videoxogos e o mar. A verdade é que, bueno, é unha relación que estou pensando, o primeiro videoxogo que xoguei, que isto non está a escaleta, pero ahora abriría a escaleta, que estamos a escaleta. O primeiro xogo que xoguei, estou pensando que era Mar Puro, porque era o 1942, que era este xogo de naves de Capcom. 1942, tan bello es. Sí. 1942. Xogaba os videoxogos caducados xa. Claro, era un xogo ambientado na Segunda Guerra Mundial, Capcom, e claro, as fases, para non andar debuxando moita terra tal, estaban casi todas no mar, entón claro, tío veía así unha cousa azul, que era mar. Efectivamente, non era un fondo azul porque non temos máis recursos. Entón, bueno, claro, a reacción, o seguinte xogo ten fases de auga que son traumáticas, logo falaremos máis diso tal. A auga sempre é un entorno hostil ao ser humano en a maioría dos xogos, non outros pode ser tranquilidade e tal, pero sempre que hai fases metidas a propósito no mar, sempre é un entorno hostil, no que claro, o ser humano e os animais non están preparados para vivir nesa entorna, entón sempre o de quedarse sen aire, o de ter que escapar de seres que non sabes como poden reaccionar a que ti estes por aí. Claro, porque se é hostil pro ser humano e aínda máis pro ser ourizo, que temos todos na cabeza Sonic, sí. esa musiquiña. Pero diso xa falamos no capítulo 43, vale, fases de auga. Déxame falar de Sonic. Deixamos falar despois, noutro. Hoxe creo que dentro que cabe hai cousiñas un pouco máis de medo, pero é máis relaxante, non é fases de auga puro duro, porque eso xa falamos eso como decía, fases de mar. Non repito, hoxe mar. E demais. Vamos comenzar salpicando un poquinho, comentando uns cantos xogos, e logo tamén pues, queremos coitar algún dos vosos xogos favoritos neste aspecto. E o primeiro deles, vamos ir primeiro mergullándonos, imos ir ao revés, vamos desde o fondo do mar para arriba. Entón, a ver se coñecedes isto que temos por aquí polo fondo. Non sei se... claro, non falamos dos xogos que me faz e tamén porque nos pide un pouco tal. Non sei se xogaches tío Abzu, Eva. Pouquiño. Non é moi longo, un pouquiño, non sei se coñeces por aquí o Journey, que é un destes clásicos así como xogo gafapasta, en plan, que bonito Journey, que ben, que bonito. É moi, a min encantame, xa sabedes. Nace realmente quen crea este Abzu é unha persoa que traballou tanto no Journey como no Flowers, xogos así moi artísticos, máis ben de experiencia, máis que unha xogabilidade de desafío e demais, non unha experiencia e unhas sensacións. Entón, non é tan bo como Journey, porque Journey a min pilloume esas 2 horas que me agarrou e foi unha experiencia super chula, pero é unha experiencia bastante relaxante, bastante chula, cuidada no aspecto mariño. Pois eso, é un xogo para relaxarse. Sí, para interactuar un pouco con distintas especies mariñas, algunhas, a meirande parte delas pacíficas. Hai uns depredadores por aí que tamén nos meten no pack de comida, pero son pacíficas, non son atlánticas. Efectivamente, xa sabía que viña por aí a movida. E nada, xogo que saiu creo que na xeración de Play 4 e demais. E nada, moi recomendable, partida tamén curta, 2-3 horas, sen maiores pretensións, pero que tamén entra deste campo de xogos que tampouco son un prezo super elevado, co cal se o tedes por aí a man e vos apetece, a verdade que xa estás vendo que visualmente é moi chulo. Bueno, eu recomendo nese aspecto. Vamos con un que aparte esta actualidade esta semana, perdón, isto vamos despois, que me está saltando a escaleta. Vamos a seguir mergullándonos nas profundidades e vamos con un que creo que ainda non tocamos no recuncho, ese menos mal que temos a Eva que nos vai traer o mundo do subnáutica. Pois sí, vamos a ese mundo hostil, como os contaba, que a premisa deste xogo é que a nosa nave espacial estalla contra un planeta que é maiormente auga. Estamos no solo como supervivientes de este incidente nunha cápsula e temos que sobrevivir neste entorno ata que veñan a alguén a rescatarnos. Isto é, pois, un xogo podría ser para moita xente relaxante, pero para min non é nada relaxante porque tens que estar sempre controlando os niveis de fame, necesitas auga limpa porque a auga que hai aí non se pode beber. Necesitas procesala, tes dentro da cápsula na que apareces como unha especie de impresora 3D en donde podes ir imprimindo pues, de todo. Eso é unha maravilla, o sea, impresora 3D máis máxica, xa lle gustaría a Doraemon tela. Podes imprimirte, bueno, o primeiro de todo un coitelo, para empezar, definitivo, todo equipo de navegación, pero logo despois hasta vehículos para propulsarte pola auga.
Podes fabricar auga, aí, o sea, cociñar comida, é unha maravilla de cachivaches ese. Pero o dito é un entorno moi hostil. Non sabes, como son seres mariños, pero son de outro planeta, ti non sabes tamén como van a reaccionar a ti. Algúns son territoriais, outros escapan de ti, outros en canto te ven van a por ti e reventan. É un entorno, é un xogo pozo de horas, que lle chamo eu pozo de horas, porque ir construindo bases para poder ir avanzando por este mar descoñecido, descubrir que ha pasado neste planeta con outras expedicións, ir que tampouco quero spoilearos ao final, pero a ver se conseguimos descubrir que pasa neste planeta e conseguimos sair del vivos. A nivel de xogabilidade de primeira persoa, non? En primeira persoa, sí. Por a parte tamén telo disponible en realidad virtual, que imagino que será unha das experiencias así máis chulas que temos nese sistema. Además, hai que poñer tamén en valor que empezou como Subnautica, empezou como un xogo indie de desarrollo, de desenvolvemento pequeno, que despois foi comprado por Krafton, sí. Os do Plug Battlegrounds, bueno, que tuveron aí unha movidota leche moi fea, pero moi salxante, moi interesante. Se queredes lea, porque é unha maravilla de historia. No que os malos perden e os bons gañan. Está en Early Access xa o Subnautica 2, para os que vos interese a premisa deste xogo. E chamaronlle Subnautica 2. Que mal me parece. Podendo chamarlle Subnautica, Náutica e Supernáutica. pero igual é subnáutica, sabes? Ten pinta que o xogo é máis para baixo, máis para arriba. Bueno, hai illas. Bueno, non quero spoilear. Hai illas por aí, pero para chegar a elas hai que desenvolverse moito e avanzar moito e craftear moito e a impresora esa ten que ir a lume. Bueno, pois hai incursión no Subnautica. E por último, eu non vou parar moito neste. Non me aquí funádeme estou dicindo moito fixo funar, que non é ninguna palabra que exista. Pero bueno, é un xogo que eu creo que hai que falar del cando falamos de mergullarnos no mundo marítimo, pero eu non me parece un xogo que queda moi equilibrado, que é o Echo the Dolphin. Vive Echo the Dolphin. Sei que teño todo o mundo na miña contra, pero este xogo eu teño recordos fermosísimos del de nena, porque era tan bonito na súa época de ver, era punteiro nivel gráfico na súa época, vale que a xogabilidade é un inferno, pero o mar é infernal, así. pero a Biblia. Eu quedaba maravillada de nena vindo os gráficos deste xogo. Encantábame. Sí, o xogo saiu en Mega Drive, despois hubo tamén versións en varios sistemas. O 2 xa saiu tamén, pois todo o que tiña Sega na época, Mega CD, Master System, tal. Ou hai unha versión que xa era con Echo Junior, que era a versión para Sega Pico, que era como unha pequena consola estilo tablet, pero non era pantalla, era de tal, que tamén é como un xogo educativo. E despois creo que o propio Echo Junior tivo tamén un xogo xa a finais de Mega Drive, no 95 por aí. Pero sí, pasa que a cousa escura un pouquiño, que a medida que ti ibas avanzando no xogo, eso tornaba a tintes non Lovecraftianos, pero tirando alienígena oscuro. Si un pouquiño hai unha cousa rara. Este xogo que dicen que os desenvolvedores sempre dicen a que non te atreves a facer isto e que teña éxito, era suxeito a me cubata que vou. No xogo educativo, pois tiñas que ir aí contando moluscos varios e vieiras e demais. Bueno, un entretemento. E logo sí que é un show que deu salto a 3D, pero xa nunha Dreamcast que xa estaba un pouquiño tocada, que sí que visualmente era chamativo, porque é certo que unha das formas naquela época de dicir, mira a miña consola que ben fai os gráficos, pois era como facías augas, xeralmente en entornos mariños e demais. Entón o Echo the Dolphin na Dreamcast víase moi ben, que logo tamén tivo Echo the Dolphin saído para estas consolas, para Dreamcast, e creo tamén tuvo versión para PlayStation 2, pois tamén, bueno, están facéndose o remake do Echo the Dolphin original, están facendo cousas, sí, veremos se sae. Se chega a bo porto, sí, pero nunca mellor dito, xe podemos facer esa. Sí, todas as referencias marítimas son aceptables. Pero bueno, daquela época este tipo de así, mar así, mira que bonito, que tal, todo 3D, esto era moi ben, era top. En fin, bueno, vamos a xa pillar aire, nunca mellor dito. Vamos ahora xa para a superficie. Ahora, Boga, vas cantar ti? Sí. Espera, sí. antes.
que falamos da Dreamcast, e claro, vemos agora a cabeza neste preciso instante, e non me lembrei. Sonic. Non, Ah. o Seaman. Claro, pasa que eu non xoguei nunca o Seaman, entón non sei máis del que o que se conta del. Ostras, pero o Seaman é unha cosa rara. O Seaman era como ter un Tamagotchi, pero con todo o mal fario que che pode dar iso, porque era unha inteligencia artificial que ti tiñas un dispositivo que era un micrófono, entón ti falabas co Seaman. Entón, E o Seaman era un peixe con cara de ser humano, unha cousa moi extraña. sí, se vos estaba soando raro, é ainda máis raro tal. En a versión inglesa, creo que non era o Seaman, pero o narrador que acompañaba iso era Leonard Nimoy, o sea, o Dr. Spock. Non, xogos que dis, por que existe iso? Digo, en xogos se xogaba cun micro, que pues, en emulación ese complicado igual de... Bueno, non sei como estamos o modo desparraplicado do micro, pero creo que había poucos xogos máis que pillasen o micro en trincas, entón non sei se a emulación está feita só para ese xogo, pero en fin. Pero sí que era unha cousa curiosa, e efectivamente, bueno, claro, o peixe vai no mar, check, entra no de hoxe. Dito Calveña, pilla aire, John. Sí. Vamos... Pairule. Claro, a canción non a coñecías? É a canción de Catro Vellos Mariñeiros, Sí. tradicional galega. Sí. Que di boga, boga, mariñeiro, imos para Irule, xa se ve o castelo. Boga, boga, mariñeiro, imos para Irule, xa se ve o castelo. Ai la Temos que ir xa a comer, ai la lelo. Se hai tormenta hoxe á tarde é por isto. Show vas go... No, perdón. Sí. Show vas go. Ao final fixen eu chiste non ti. Bueno, falemos un dos Zeldas que máis relacionados co mar están, que é o Zelda Wind Waker. Exacto. Vou falar do Zelda Wind Waker. Zelda Wind Waker saído originalmente na GameCube. Non sei se coñecedes a GameCube ou se sodes demasiado novos. Tamén saiu despois un remake para Wii U, esa consola super exitosa que todo o mundo ten na súa casa. E agora está disponible na Switch 2 dentro do catálogo de xogos da GameCube, se tendes o Nintendo Switch Online. O Zelda Wind Waker lembro que no seu momento fora super polémico porque o Zelda Wind Waker é o primeiro xogo de Zelda para a GameCube e veu despois do Zelda Ocarina of Time e do Zelda Majora's Mask. E antes de sair o xogo, cando presentaron a GameCube, houbera unha demo técnica mostrando un Zelda super realista, con gráficos moi realistas, moi... Amosando a potencia da Sí. consola, vamos. E despois, cando sacaron o xogo en estilo cel shading, cuns gráficos, non sei se... Vínose. Sí. E claro, houve Estilo- moita polémica no seu momento, porque parecía un xogo para crianzas e non un xogo de verdade para gamers, de verdade hardcore gamers. Que despois, visto en perspectiva, é un dos xogos que mellor embelleceu, cun estilo gráfico precioso, entón foi unha boa aposta ir por ese estilo gráfico. Ben, vou falar entón do xogo. Principalmente, que ten que ver co mar o xogo? O xogo acontece séculos despois do Ocarina of Time, é unha secuela, en que o reino de Hyrule, Hyrule, como queredes chamarlle, podes dicir de dos maneiras, ben ou mal, en que está completamente inundado. Houve unha grande inundación. Por que? Porque as deusas o quixeron así. Neste xogo, todo o que non saibades por que acontece foron as deusas. Entón, nesa inundación quedaron só os picos das montañas, os cumes, e neses cumes están todas as razas, os seres que habitaban o Ocarina of Time, están neses cumes das montañas que agora son illas e evoluíron de maneiras pois curiosas, non? Os kokiris agora en vez de ser humanos son uns bichos plantas. Os Zora, en vez de ser bichos mariños, agora voan. Cousas. E entón, neste xogo, tú manexas a Link e vas explorando ese océano todo, todas esas illas, montado nun barco. O barco, que se chama en inglés Kind of Red Lions, o rei dos leóns vermellos, e é un barco que fala. Tú montas en riba del e ten a cabeza que se vira e que se move e que che fala. E que che vai dando pois, axuda durante o xogo. Non é o equivalente a Navi, a fadiña esta que tiña no Ocarina of Time, só que neste xogo é un barco que fala coa cabeza dun león. E despois, spoilers, vou facer spoilers dun xogo que ten 23 anos, sinto. Ese barco resulta que é
o lexítimo rei de Hyrule. Non que estivo séculos debaixo da auga e as deusas reencarnaron nese barco para guiar o herói do vento ao longo da súa xornada para salvar o reino de Hyrule de Ganon, que resucitou tamén. Por qué? Porque o fixeron as deusas. E iso, entón, tú manexas cando vas no barco. Neste xogo tes, igual que no Ocarina of Time tes unha ocarina que manexa o tempo, tú aquí tes unha batuta que manexa o vento. Entón podes decidir en que dirección vai o vento, tes o teu barquiño, por a vela, e vas navegando e explorando todo ese mar que son 7x7 celas, cada cela hai unha illa, e vas explorando. Cousa que é bastante, na versión original de GameCube, é bastante tedioso, porque o xogo é técnicamente un mundo aberto, pero a GameCube non podía xestionar un mundo aberto, entón cada cela carga por separado, e para iso fixeron que para evitar os tempos de carga, fixeron que a distancia fose moi longa e tú foses lento, entón entre que chegas unha e outra pasa tempo e se fai aborrecido. No remake de Wii U melloraron iso, porque a Wii U ten moitísima potencia, é unha das consolas mellores que hai no mundo. E nada, só comentar por último que a idea original que me amola moito que non fose é que o instrumento que ia manexar o vento non ia ser unha batuta, ia ser un teremín, que é un dos meus instrumentos favoritos. Non sei se coñecedes. Exacto, é un instrumento que vai con ondas de radio, entón vas manexando e ten un son así moi espacial, psicodélico, futurista, que me encanta. Mais non quixeron ir por aí e foron pola batuta. E ata aquí todo o que tiña que dicir sobre este xogo. Sí. Que dos tempos de carga, bueno, ahora a xeración nova cos discos SSD xa tanto, pero na xeración anterior, acordaos, calquer God of War, Final Fantasy Remake ou sitio no que hai unha personaxe que vai por un corredor estreito que ten que pasar unha porta, hai unha animación aí que bota 400 segundos, iso é un tempo de carga. Está camuflado de outra maneira, non che poñemos aí unha poza máis longa, senón que pero leva vendo tempos de carga camuflados e sigue vendo moito tempo. Ti, non sei se queres comentar alguna cousa do... O Zelda non consumo... Non consumo Zelda. Non consumo Zelda. Pasouche, eu hasta Esta muller non a invitamos nunca máis ao podcast, aos de Zelda non. Dixo que non lle gusta Zelda, que non lle gusta Pokémon. Non. Que vai ser o seguinte? Sonic gustache, non? Sí, Sonic sí, pero é que eu xogos de adulto. Sonic con C, non con... Veneno, xogos de veneno non xogos, teño xa unha idade. Eu non, eu xogo exclusivamente xogos de nenos, porque non teño unha idade. Bueno, pues veña, pasamos a xogos de adultos. Vamos a xogos de adultos. Un que saiu esta semana, un remake ou remake, non? Remake. Bueno, quitaron cousas, máis que engadir. Hai remakes no que se engaden, a que quitaron. Pero bueno, tamén nos leva navegando, neste caso pola zona do Mar Caribe, non? Polo Mar Caribe 2013, foi cando saleu Black Flag. Esta semana sale Black Flag Resines para todos os demais. Ponos na piel dun pirata. En aquela época, en 2013, estaba moi de moda pirata, o tema pirateo. Sabes que esto sempre va por olas de modas. Hubo a ola da moda, de mar. A ola é da temática dos piratas. Hubo unha oleada de temática de zombies. Ahora hai unha oleada de temática de Metroidvanias, un pouco un xogo de terror espacial. Bueno, isto sempre vai por oleadas. Pois cando pegou a forte o dos piratas, en o Assassin's Creed anterior xa meteran o Assassin's Creed 3 mecánicas de barco que eran malísimas, pero malísimas. E non sei como se lles ocorreu despois de facer unha mecánica tan malísima en Assassin's Creed 3 de barcos, pois apostar todo por mellorar ese sistema e facer tremendo xogazo, porque Black Flag é, creo que, o segundo xogo dos Assassin's Creed que máis diñeiro ha facturado ao longo do tempo. E claro, ahora cando sume o remake ainda máis. Creo que se levan 2 millóns vendidos. O remake, polo que teño entendido, vai tan celebraron de tal boa forma que despediron a 50 e pico persoas en Ubisoft Barcelona. En Ubisoft celebran as cousas sempre mal, pero é que Ubisoft mal sempre. Pero unha semana sai o DLC de Revelations, pum, xente e de software
tal. Pero que así, o sea, cando sai un xogo, pois logo a xente xa, o sea, terminou o xogo, que van a manter a xente o mantemento, que ollo, en este xogo hai participación española, no remake de Black Flag. Sí, ela foi. Sí, a la foron, pero bueno. Pero son de Barcelona, non? Sí, Entón non son españois. Non todos, bueno. Bueno, españois hai moitos no Black Flag, porque están os buques españois contra os buques ingleses. Falamos de personaxes ahora. Sí, dentro do xogo podes reventar tanto buques españois como buques franceses para atracar a todos. Podo reventar buques españois? Podes. Interesa no xogo. Además, teñen as bandeiras ben marcadiñas. Nada, non vamos a oír melóns porque, claro, estamos facendo o podcast formato físico, decíamos, pero neste caso tamén ven no remake ven o CD que sí, pero non, tampouco, sabe, non? Sí, pero non, pero ollo, non sei. A PlayStation está facendo cosas moi raras últimamente. Eu cando instalei o xogo, comprei no físico, obviamente sempre físico, e non puxo nada de que, sabes, copiando ata aquí nunha barra e despois descargando. Na portada por menos que aparte vin ya a Kitana. Sí, pero eso é porque Ubisoft fai anos xa, fai bastantes anos que isto non é de agora, xa fai con Jedi Fallen Order, xa fixo con Shadows. Eu ainda non nacera. Obliganche a pasar por internet como para dar acceso ao xogo. Pero unha vez, a primeira vez solo. Eu dei unha conta de internet que é Does It Play, que aparte estuvo bastante activa con tal. Normalmente cando sai un xogo en físico, ponche, este xogo pode xogalo sen requerir ningún outro tipo de descarga ou tal. Non é o caso de Black Flag. No caso do Black non é o caso. Entón, Non é o caso. É interesante, claro. É interesante esa páxina tamén, porque a veces tamén cando se fala do relato estes días que está pasando isto do PlayStation o do físico, que se no, pero que os xogos saen moi poucos que se poden xogar que requiren tal. Non son tantos. Non sei hasta que punto os datos non están no disco, porque digo xo, na instalación en PlayStation foi todo copiado, non hubo nada de descarga, ou al menos PlayStation non o dixo. Como houbo varias actualizacións, PlayStation está facendo cousas moi extrañas, deixando de ser tan transparente como era, facendo unhas cousas extrañas. En Xbox sí que deixaron claro que 40 gigas son copiados do disco, 20 e pico restantes son descargados de internet, pero na PlayStation en ningún momento se di que descarguen. Bueno. Pero sí que tens que pasar por proceso obligatorio sempre na primeira xogada unha vez de internet, sí. Pois Sony fai cousas extrañas, pero non sei se xogaste o Dredge. Non. Aquí hai cousas extrañas tamén. Este xogo non vou parar moito porque creo que falamos xa bastante del no capítulo 94, vou dicir, Lovecraft non hai ninguén que mire, eu sempre digo números, ninguén mira ese capítulo que capítulo 94 falamos do Dredge, o vídeo vai ir un pouco a tiróns porque é un formato así máis puntero, neste caso este vai tal. Pero bueno, basicamente poñemos na pel dun acaba exercendo como pescador, pero unha persoa que ven de ter un naufraxio, aparece nunha illa e encárganlle pois que traballe de pescador e as distintas illas da contorna pois vai coñecendo xente, relacionándose un pouco. Que pasa? Que ti, pois pola mañá vas pescar os teus bacallaos, as túas sardiñas, bueno, as sardiñas son de, distintos peixes marítimos, pero cando chega a noite empeza o terror cósmico que lle chaman, os medos nocturnos, empezan a aparecer unha cousa movidas, desto que levo sen dormir, aquelo dali que é unha rocha, non, era a miña cabeza. Entón, é curioso porque é un ciclo de día a noite moi chamativo. Entón, a parte de día é super relaxante, desto de que se chama cozy, porque hai que meter para as inglés, pero en cambio pola noite chega a tintes de terror de vou pa cama, onde hai un porto que quero ir dormir. Entón, bueno, é unhas dinámicas moi chulas e puro mar. Eu coñecí moita fauna marítima a raíz deste xogo. Algúna non existe porque eran xa con tintes non alienígenas, pero bueno, sí moi raros, pero bueno, moi recomendable. Tamén xogo de carácter indie e tamén normalmente topades bastante asequible. Xa por último vamos tocar dous xogos antes de facer unha ronda. Pensades se tedes algún xogo que pediremos que hai que levar antes na man para falar de videoxogos de auga, pero vamos coa cota. Sabes que aquí en Recuncho Gamer temos unha cota que hai que falar sempre un poquinho de Sonic ou de Pokémon. Hoxe tocou Sonic. Veña, vamos para aí. Vamos falar dun xogo de Sonic que menos mal que tocou Sonic. Esta non é máis, Estamos de acordo. Bueno, estou de acordo. Sí, porque podría falar... Prefires que fale de Pokémon? Pokémon igual sai logo, non? Podo falar do Pokémon Zafiro e Rubí, que teño moita auga. Está Sonic aí facendo Wave Racer, veña. Ben, vou falar do Sonic Rush Adventure. Sonic Rush Adventure é o segundo Sonic Rush que saiu para Nintendo DS.
E ten certa semellanza co Wind Waker porque ten exploración marítima. Estamos falando dunha época, da época da DS, en que os xogos tiñan que ter obrigatoriamente algo que usase a pantalla táctil, porque senón era trampa. Entón, o que inventaron aquí neste xogo de Sonic é que entre fase e fase tes que ir dunha illa a outra, tes que navegar entre diferentes illas. Entón, para navegar nesas illas, primeiro deseñas a rota que tes que seguir co lápis, co stylus, e despois tes un minixogo para ir dunha illa a outra. Ao longo do xogo vas desbloqueando diferentes embarcacións, e tes 4 embarcacións. A primeira é o que se chama Wave Cyclone, que é unha moto acuática, e o minixogo que tes que facer cando navegas dunha illa a outra é basicamente facer piruetas, pinchacarneiros, manexando a moto acuática. Despois vas conseguindo materiais e desbloqueas o Ocean Tornado, que é un acoirazado, e o que faz é disparar desde o lateral do barco. E entón o que faz é lanzar tes uns canóns con 10 cañones por banda e vas disparando os diferentes inimigos que van aparecendo. Despois desbloqueas o Aquablast, que é un hovercraft, non me sei a palabra, un aerodeslizador, e o xogo convértese nun shot em up, ou como diría Iago, nun matamarcianos, que está bendito. El pium-pium de toda a vida. Entón vas para diante, vas disparando piu, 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 e matando bichos mariños que che veñen, que non son marcianos, porque non son de Marte, senón que son do mar, entón son marianos. E por último temos o Deep Typhoon, que é un submarino. Nese caso o minixogo consiste en unha mistura entre first person shooter, non? Que tú estás nunha vista de primeira persoa e disparas, mais tes que darlle xusto ao inimigo co lápis no momento adecuado, entón convértese en un xogo de ritmo tamén. Xa está. Iso que tiña que dicir sobre Sonic e as fases que inclúen mares. Bueno. E hai que facer barcos tamén ou cosas así, pedir partes ou así. Si, os materiais que construes estas 4 embarcacións. Bueno. Funcionan como fases bonus ao final tamén, é un pouco equivalente neste caso neste xogo. Que do mar tal. Sí, de feito, as esmeraldas conseguense así tamén desta maneira. Tes que facer unha carreira contra o inimigo deste xogo, que é un pirata. Tes 14 esmeraldas de feito neste xogo, porque tes... Por qué? Porque este xogo acontece nun universo paralelo ao de Sonic, non que é o universo de Blaze. E entón tes as 7 esmeraldas do caos e as 7 esmeraldas sol, que son do mundo de Blaze. Retiro a miña risa, meu xogo favorito ten 14 esmeraldas, é verdade. As esmeraldas normais, as super esmeraldas. O favorito tamén coñecido como o segundo mellor xogo de Sonic, despois do Sonic 2. Bueno, sonicidade frágil, xa ven aquí, non? Veña, vamos cambiar de tema, vamos irnos a Final Fantasy X, que vamos a falar un poquinho tamén un xogo que é moi relacionado ca auga, verdade, Eva? Porque non podo ir a ningún lado sen falar de Final Fantasy por donde vou. E un pouco metido con calzador, vamos a falar de Final Fantasy X, no que o mar aparece como unha persoaxe no xogo, xa que, bueno, hemos falado de que o mar pode ser un ambiente relaxante, pode ser un... Ai, a música, por favor, que chora. O mar pode funcionar como algo que te relaxa, pode darte un entorno de acción en donde pues, surcar os mares, piratear, loitar contra criaturas marinas, descubrir, explorar moito o mundo, pero en Final Fantasy X o mar é parte do villano do xogo. E isto ven da man precisamente da cultura e a tradición xaponesa, que, como sabedes, Xapón é unha illa moi grande, pero unha illa, e grandes dos desastres que sofren ali son tsunamis, son pérdidas no mar. Entonces, isto refléxase no primeiro xogo de Final Fantasy de carácter oriental, que é este, Final Fantasy X, no que o mal, a morte, o sufrimento ven do mar. Claro, isto porque os xaponeses non diferencian ben o R do L, por iso confunden o mar co mal, claro.
ten sentido. Os teus chistes son sempre tan boísimos. Pero, sí, a mí faime moita gracia porque cando fixeron especial deste xogo decíame alguén, pero se o mar é tan peligroso destruye as poboacións porque hai un villano aí que vai sumerxido polo mar e ataca as diferentes cidades e poboacións. Por que a xente construye poboacións preto do mar? Era, claro, es que como europeos continentais non entendemos que Xapón é unha illa na que o seu comercio, a súa vida, todo depende do mar. Entonces teñen que vivir obrigatoriamente preto do mar. Iso aquí en Rianxo non entenderíades nunca. Sí. Depender do mar non... En Rianxo creo que podedes entender un pouco a idea dos xaponeses de o mar é perigoso, pero vivo de él e teño que estar preto de él, senón que lleguen aos percebeiros todos, non? Sí, o argumento un pouco como rondallas, non sei se sabistes, pero ali sí, esto era para ti por antes que acabo de topar que teño un son de chiste, me acaba de facer moita ilusión para outro ano. Bueno, pero bueno, moi recomendable, se queres profundizar máis en Final Fantasy X, estou metendo todo palabras marítimas, mira. Temos o podcast número 13 que estábamos Lara e máis metidos niso, e tamén falamos máis sobre eso. Estou alongando a frase para que yo non meta o chiste que se me xocara. Non me meto chiste, vou dicir simplemente que o Final Fantasy Bo non é o 10, senón o 10-2. Ai, Dios mío, que acaba de decir. Por favor, que exacto, que ten a mellor intro dun videoxogo que vin eu na vida despois da intro do FIFA 98. Eva, non me sexas heterobásica, por favor. A ver, ver esa canción de Yuna, por favor, é o mellor que se fixo nunca nun videoxogo. Transformaron a unha muller super empoderada, que era unha líder de todas as poboacións e derrotou o villano e acabou con un ciclo de morte tras morte tras morte nun icono pop. En nunha Britney Spears da vida, por favor. No, é Lady Gaga, eu creo que máis Lady Gaga, que é distinto. Eu creo que é distinto. No, home, non. Esto xa é daño, esto é daño, esto Bueno, vale, no, veña, xa está. Dito cal, abrimos ronda de... Dito isto. Sí, dito isto, efectivamente, podcast exitoso de momento. Mas primeiro, a facer aquí, abrir a ronda de que quen este aquí vendo isto en directo desde Rianxo. Hai un código QR por aí, decidime que sí. Sí, está ali. Si hai un código QR aí, a ver se vos lo pilla ben, se non aparece arriba tamén un código para participar no trivial que vimos abrir a pouquiño dentro de pouco. E mentres tanto, se vos parece, abrimos ronda tamén de alguén de vos que xa vos estedes aí logueando e demais. Se queredes ver, comentar algún xogo relacionado co mar, convido a quen ten o micro, o noso compa aí Carlos. Unha persoa aleatoria que non coñecemos de nada, que curiosamente ten un micro. Que Os escribiu un Blue vosos Sky. favoritos que teñan cabida no mar. A ver, por favor. Vamos a falar do Navy Moves, non? Sí, hola. Hola, que tal? Pois o Navy Moves, bueno, xogos relacionados co mar, foi o primeiro que me pegou a cabeza. Tedes aí bueno, que comprei por lá nos anos 80, un xogo de 1988 que é dunha compañía que se chama Dynamic, foi quizá a compañía máis coñecida da idade de ouro do software español, coñecida dos anos 80, que digamos que os xogos máis exitosos que tiveron empezaron con a precuela que se chamaba Army Moves. Esta foi a segunda parte, que está considerada unha das mellores segundas partes que se fixeron de videoxogos de 8 bits. Sacaron en 1988. Os dous xogos comparten cousas moi características e moi similares. Primeiro, habitual naquel tempo era que todos os xogos en cinta traían dous xogos, un pola cara A e outro pola cara B, que ademais eran totalmente distintos. E para reiniciarlos tiñas que usar un lápiz e darlle así voltas, no... No, o aparello rebobinaba tamén. Vale, Eran aparellos de alta calidade que rebobinaban. Entón, compartían as características de a primeira carga, a primeira mitad do xogo eran como varios escenarios. No Army Moves ibas en coche, nun jeep, en helicóptero. En este vas primeiro nunha lancha, despois vas buceando, despois vas nun submarino, e vanche atacando desde tiburóns, morenas xigantes, polvos enormes, bueno, todo bicho submarino, que era, para ser un xogo de Spectrum, tiña uns gráficos, uns sprites moi grandes, o movimento era unha chulada, verdad.
E a segunda parte xa ibas a pé dentro dun submarino, pois pegando tiros dunha forma moi original, porque non se vían as balas, ti disparabas a bala. Sí, non, era porque realmente non, isto de que se vexan as balas indolentamente é irreal. Entón ti disparabas e automáticamente a bala daba o que tuvera adiante. Era moito como máis realista, digamos. Tes experiencia en disparar balas, entón? En videoxogos moito. Sí, como no laser tag pasa igual. Entón, eso, foi o que me veo a cabeza. Tamén, retovos a calquera dos que estedes aquí, intentades pasar a primeira fase, ou do Army Moves ou do Navy Moves, porque eran imposibles. O sea, é máis fácil acabar o Celeste 20 veces que pasar a primeira fase do Navy Moves. Eran terribles, de dificultade, eran desesperantes. E a partir de aí o xogo iba bastante ben. Pero que as primeiras fases dos dous, tanto do Army Moves como do Navy Moves, eran realmente terribles. Pero igual fixeron mal a cinta, gravaron ao revés, entón... Ao mellor metín primeiro a cara que non era. Claro. Igual foi eso. Pode ser así. Bueno, la tiña dos carros, non sei se que máis quer comentar por aí, levantade de man, surgos, me haría ao fondo nos din por aí, e tamén recuperaremos unha cousa que nos din por redes sociais. Outra persoa random tamén. Vou aproveitar ahora. Antes de que nos fale por aí, espérate que hai un señor aquí falando, promete. Dinos, Paula Rodríguez Rivera, que dime, non me meto en augas de videoxogos nin de coña. O sea, que aquí hai xente É un que... entorno hostil, xa dicen, dá medo, porque non é o noso entorno, é algo que a xente que ten... Es que al final hai xente que ten fobia a meterse na auga. Sí. Es que... E na ducha tamén. Vamos aí, que tal, como te chavas? Hola, son Dani. Hola, Dani, que tal? Bueno, a min faime gracia porque xusto o que pensei de primeiro foi o Sonic Rush Adventures, porque me pillou así infancia e adolescencia un pouco aí no medio. Recordo con moito cariño, foi como o primeiro. Pero así pensando outro máis, porque tamén Final Fantasy X tamén é archiconocido. Entonces, pensando un así máis sinxeliño, máis fresco, que todo o mundo pode máis ou menos ter na cabeza, eu pensei no Wii Sport Resort, aquel que salira para a Wii cando meteron o novo dispositivo, aquel que era como máis preciso, máis tal, e que tiña, aparte dos deportes máis tradicionales, pois tiña tamén deportes mariños, tiña moto de auga, tiña fases de avión incluso que ibas polo mar, explorabas. Entonces tiña un montón desas cousiñas que, aparte como que incluso en todos os outros deportes estaba presente a praia, o baloncesto estaba adaptado tamén a estes piques de 3 contra 3 que botas na mítica pista que hai ao lado da praia e tal. É un pouco ese, que é un espírito como moi sinxeliño, pero moi fresco para darlle a volta ao Wii Sports anterior, darlle moitísima máis variedade. É un concepto que parecía moito máis sinxelo. Moitas gracias. Pois moi ben esos. Tamén acordome agora por mencionar xogos tamén. Seguides a página de Xogo Galego, temos etiquetas de mar, creo que hai etiqueta mar para ver xogos tan relacionados con mar. Un deles, por exemplo, que foi gañador nunha Game Jam fai pouco, na de Carlos Casares, é Augardentía, que é un pouco como o Dredge, basicamente un mariñeiro, non me acordo agora de que vila, creo que está inspirado no relato Un home de o polvo ou algo así, de Carlos Casares. Nel basicamente tes que ir pescando por aí e vas pescando peixes. Pasa que de vez en cando pescas augardente. Entón, cando pescas augardente, digamos que o barco empeza a ir facendo eses demais tal. Pero bueno, é moi gracioso porque cada cousa que vas atopando é cada vez máis tola, porque o tío xa non distingue o que está pescando por aí. Entón, bueno, é un show moi curiosiño. E tamén unha experiencia así 10 minutos, pero que funciona unha pequena viñeta cómica, unha pequena situación que se resolve moi rápido e interesante de xogar. Non, o xogo de Xesus Cristo que había... Logo, vamos, eso vamos a falar logo, porque imos ir co Trivial. Non sei se queres comentar alguna cousiña máis. No. Pero vamos ir, porque tamén a xente quere facer vida por aquí. Vamos a outra persoa máis, vale. Eu só coñezo esta persoa como Minitas, pero como identifícate, non é el, perdón. Entón Minitas era o que vin antes por ali, sí. Que está aí atrás. Sí, sí. Eu quería falar do Raft, un xogo survival no que realmente vives todo o xogo no mar. E dedicaste a construir un barco con ataques esporádicos dun tiburón que tes que intentar defender a túa base e que non che maten. Ten un modo de historia moi interesante que vas descubrindo a medida que vas avanzando no xogo. Básase en que tes que ir de isla en isla tendo cuidado con o tiburón, simplemente, porque vai che romper a base se non estás dentro. Eu eso non controlo, non sei se... Non, tampouco. No, pero me parece unha premisa moi parecida ao de a subnáutica tamén, porque ao final teñen os leviatáns para avisarte de que por aí non vayas, o sea, o escenario para que non sexa infinito,
métete uns monstruos mariños que como te acerques por ali mátante. Entonces, en plan, por aquí non paso, de aquí non podo pasar. Ai, iso era como no... Cosa totalmente diferente. No xogo de esquí que viña co Windows 95, Ostras, que tienes un xogo de esquiar, o Yeti. e viña o Yeti que te comía cando acababas. Ostras, A aquí marcar os os límites. Vegenials aquí. A mí, o que comentara o rapaz anterior, recordoume un montón o xogar de nena o California Games, que tamén tiña ese rollo... Falamos do ano pasado, creo, no de praia. Es que sí, tiña moito ese rollo de xogar entre os amigos en veráns, non todas as fases teñen que ver con mar, hai unha fase de surfeo, pero sí que tiña todo o tempo ese rollito Miami Beach americano. Sí, eu creo que ese sí que xa falamos no anterior capítulo de Ranxo Gaming, que era de praias, capítulo 103, así que estades vendo ou queredes verlo tamén despois en podcast, tedes esa oportunidade. Sabes que xogo ten un minixogo de surf? O Pokémon amarelo. Non me suena ese juego. Non sei se que máis que comentar algo, se non imos co trivial, sí. Alguén máis por aí? Se non, logo tamén podemos facer unha Pokémon é un hiperbola indie. extra ao final, non Non vos preocupedes. Nada, comentar dos moi rápidos. Titanic tamén, 8 sí. bits. Buceas polo barquito. E despois podemos falar de algo similar ao Subnautica, que hai un planeta no Outer Wilds que é todo agua. E tamén é unha chulada. Xa está. Bueno, está tamén o Men Eater. Mira, estou moi seguro que Estaba pensando en el antes. Te acordas de Men Eater? O meu fillo tallari. A Kenya. A Kenya. Ese xogo tamén está Come moi Kenya, ben. sí. Me estaba pensando antes, cando falo dos tiburóns tamén. Creo que igual falamos xa no de auga, pero sí que lembro que no Tomb Raider 2 tes unha fase que falaba de ir a un barco que está sumerxido e tal. Tamén hai un tramo do Tomb Raider 2 que tes que ir ao Dora María ou María Doria, un barco de María Doria, e tamén hai unhas lubinas que non son normais ese tamaño que teñen e tal, eso. E tamén hai outro xogo que ten tamén un barco, que é o Pokémon. Bueno, vamos con trivial. Estamos hablando de aí. xogos minoritarios. 15 persoas, mira, están Knuckles aí. Tapa Taca da Horta, Tajocó e demais. Que vamos facer? Pois temos aquí 2 libros e un xogo. Vamos facelo que quede primeiro, escolle primeiro. Entón, temos de premios 2 libros relacionados con décadas de videoxogos retro, dos 90, 80 e dos 2000. Non podo levantar moito porque caeu a bandeira. Cortesía de librería Cándido. E tamén temos aquí, isto é material, vale, é segunda man, pero está xustificado. É a copia que usamos en Recuncho Gamer para facer a ficha. Entón ten máis valor. Ten historia. Bueno, a historia é que con este fixemos as capturas e probamos o Coan de Five Pirates of Mara, videoxogos tan galego, que tamén ten moito mar porque vas por distintas illas, mira que ben traído sen darme conta. Todo está conectado. Bueno, moi recomendado isto de Peggy 3, moi recomendado plataformas para repasar, pero bueno, tamén dá para speedrunear e demais, está retido. Nesta caso versión Play 5. Se non que lle toque o de Play 5 ou de Play 5, buscamos tamén algún código Xogo de desenvolvemento español dixecho, sí, non? Xogo de desenvolvemento español. Creo que estudio catalán, o valenciano ou catalán, de sí. Chivig, tal, pa sí. A localización galego por Violeta Moldes, que tamén se encarga do arte 2D. Entón, cal é o mecánico trivial? Vamos poñer unha canción relacionada ou co mar ou con fase de auga. Vamos facer ese un pouco baremo. E tamén hai 4 opcións. Tedes que primeira opción e logo darlle a enviar. Isto vai con dous toques, digamos, por se marcades mal ao principio, queredes correxir. E diremos que na propia pregunta hai algunha palabra que pode dar pistas. Non creo que non vai haber ningunha moi revirada. O sea que, máis ou menos, podeis ir acertando. Que pasa? Que en acerte máis rápido, máis puntos leva. E son 10 preguntas, así que veña. Está listo por aí? Un sí, un non? Non. Bueno, sí. Bueno, entón, primeiro, teño que quitar a música do Final Fantasy X-2, que estaba en bucle. E vamos co primeiro tema, veña. E comeza. Conta atrás. Fillo meu, como non sepas cal é esta, desherédote. É unha pista. Quedas en herencia. O programa de hoxe saber, isto pertence a Quedas en herencia, rapaz. Mickey Manía, Assassin's Creed 4 Black Flag, Echo the Dolphin ou Final Fantasy X. Quedas en herencia, está en xogo, Pode ser o Mickey Manía, Assassin's Creed 4 Black Flag, Echo Dolphin, Final Fantasy X. A ver, por como soa a canción está relacionado. Claramente o Mickey. Cheira, non ule. E isto era, Eva, Black Flag.
Moi ben, bueno, pois mira, houve un pouco de división. A maioría sí que acertou. Pero Final Fantasy esto, por favor. Bueno, porque quedaron aí. Uematsu aún non está morto, pero revolvéndose na súa tumba. Bueno. Porque xa alquilou un nicho e está vai ali só para revolverse. Como concepto a costar. Bueno, vamos ver isto que supón para a clasificación. Quen foron así máis rápidos. De momento, Pataca da Horta, Dani Fer, Taserres, Rebel Games e Krunga. Bueno, bastante rápida xente, pero bueno, hai posibilidades. Acertarías, non, meu fillo? Vamos ca seguinte. Que che vai dicir, senón? Home. Vamos con isto. Vamos ca pregunta. Esta canción baixaba revolucións na fase de auga de que xogo? Pode ser o Super Mario Bros. 3, o Fraga, o Sonic the Hedgehog ou Resident Evil. Qué bonito sona a música así de retro, ¿verdad? A mí encanta. Ti crees que é retro esto? Bueno, eso pista para descartar. O Fraga ten estética así retro. O de Resident Evil, por favor, que como ya alguien ya de Resident Evil le paga baixar a baixo, baixo e mato. No. Que se non te que ir para o nicho de nubo e macho. Efectivamente, moita xente sacou. Aí hai unha persoa que moi tranquilamente dixo toma, non sei. Menos mal que ninguén puso Resident Evil. Mario Bros podía ser. Fraga non era o xogo dali. Creo que non ten unha versión do Labyrinth Zone do Sonic, verdad? Sí. Espero que o fillo de Eva tamén o acertase, porque senón de ser do eu o teu fillo. Quedas en xogos de Pokémon. Manuel, queda aquí todos de testigos que a herencia de este señor é para o meu fillo, Sí. Está aquí. Moi ben, de momento, pois mira, 4 persoas. Non, hai máis xente que acertou varias veces. Entra Knuckles, porque obviamente era da franquía. Pero bueno, estades por aí. Está xente por aí. Vamos ca seguinte canción. Tema. E tamén ca seguinte pregunta. Ten un rollo esto. En que xogo te sumerxes con este tema como canción principal? Pode ser Subnautica, o Fornite, o Silk Song ou Claro Obscure Expedition 33. Que ten cousiñas de algo Claro Obscure. Ten así como fases. Non puxeche outra vez Resident Evil? Non. Resident Evil como resposta pode para ser todo. Subnautica, Fortnite, Silk Song ou Claro Obscure. Claro Obscure sí que ten cosas así marítimas. Sí. Pasa que é moi onírico todo. Bueno, o boss final máis tocho está baixo mar, así que... Era mar iso, non me enterei nada do Víctor. Non era Víctor. Subnautica, bueno, era Subnautica, tamén 12 persoas, bastante ben de porcentaxe. Non era Fortnite, en a que Fort só así como, non sei, unha fortificación aí no mar, o que sei. E non era o Claro Obscure, en que estaba eu insistindo, non iba por aí. Moi ben que ninguén puxo Silson, porque Silson é un xogo que non lle interesa a ninguén. Ahora estou aí cancelado polo que vai gañando ahora mismo. Digo eu que merquei unha figuriña tamén unha das tentas que tes por ali. Bueno, moi ben aí, Racha, varias xente con Racha. Era o Subnautica, ti coñecíla, non? Esa claro, é do principio, vale. Que eu pillo cancións de xogos que non sei. Vamos ca seguinte. Esta encántame. Esta está cantada. Non está cantada, é só musical. No. A que xogo pertence? Encantada. E a que xoga? Parapa de Rapper, Kingdom Hearts 2, Chuchu Rocket ou o Galeoque. Que ben escollidos para... Non é o primeiro trivio que fago. Está moi ben, moi ben. A ver, xoga. Pensades se foxiste unha película ou dibuxos, a que vos sonaría? As voces, campista. Wow, moi ben. O mundo da efectivamente era o no 2, que no 2 volveronse todos, era musical esa fase só. Sí. Era Kingdom Hearts 2, non era Parapa de Rapper, aínda que sí, efectivamente podía ser. E o Galeoque é un xogo que existe, que era o SingStar basicamente, con grupos galegos, saído en 2011, 2012. Eu teño moito galego non sona, Teño en físico. No, está no. Sí, que o Galeoque incluía a canción Calamar de The Omens, que tamén ten que ver co mar. E tamén a de Nordés. Bueno, Rebel Game vai de cabeza, e si por aí Knuckles e Volteretas 2 tamén próximo, pero bueno. Está cambiando moito o marcador, O sea, de momento xa creo que só houbo 3 persoas que fixeron pleno de momento, o resto algunha pinchou. Pero bueno, isto a unha que falle un, pillades o oco, así que non desfalecer. Vamos co quinto tema. Este máis tranquilo, máis bonito. Mira este, non o coñecía.
Sí que vai a pregunta que me está saindo aquí un aviso. Vale. Xogo no que navegas cun barco pertence a esta evocativa melodía. A que xogo? No que navegas cun barco, a pista, así un poquinho. Pode ser o Journey, o Spiritfarer, o Final Fantasy 1 ou o Xesús de Redondela. O de ter dous oídos esquerdos é unha movida, porque eu diche suxerencias para facer este trivial e posme músicas e a veces vaise na pinza en plan, este calera? Sí, igual non puxe moi alta a música, estou pensando. Sabes calera? Joder, que bonita esta, Bueno, O Xesús de Redondela, claramente. Non era Journey, Journey non ten mar propiamente. Sí, ten fase. Pero non vas con barco. Non, con barco pues non. era pista. Esa era boa pista, sí. Spiritfarer, que era un jodetuño pendente, sei que Ana Boal, por exemplo, que tamén para polo podcast, pero controles un barco no que vas, digamos, con un pouco de metáfora de despedida de almas, e máis un pouco tamén como por ese un Final Fantasy de demais. Pois era Spiritfarer, a ver se alguén dos que andaba por detrás rascou un par de puntos e mira, vai subir aí, vai subir Dani e Widi Joe, sabe tamén Widi Joe, que é dos que acertou, que está dando aí co brazo aí a fondo. Moi ben. Pasade a probar golpes e broucazos, un xogo que non existe, porque senón non aparecerá como resposta a ninguna pregunta. Vamos con un pouco máis retro. Esta canción e esta pregunta. Fantástica. Aquí estamos de acordo, non? Sí. Esta coñezo yo. Xogo co protagonista con cores azuis na que soa este temazo de fase submarina. Pode ser Mega Man 2, Sonic Frontiers, Pokémon Azul ou Blueprints. Boas lembranzas. Onte fixen un simulacro. Porque este xogo era tremendamente difícil. Eu só xoguei o 1 e creo que ainda peor. O 1 que o 2. Si, o un ten... Oh, que o 2. Oh, xa acabou o tempo. Xa gañei do tempo racional, que era Mega Man 2. A ver, pois xa atrapa. Personaxe con cores azuis, non é que sexa azul, pois hai Sonic Frontiers. Sonic Frontiers é un xogo bastante máis recente, 2023, pero bueno, non só a este tema. Isto a que fase pertence, John? Non, parece a de Bobbleman, creo que se chamaba. Sí, Doubleman. Creo que fase 2, incluso. Sí. Bueno, podes escollar que queiras. Bueno, Sí, é verdad. vai en orde, sí. Sí. Estos son de NES de toda a vida. Eso que non é en Vamos ver como foi a cousa por aí. Mire, pues mira, ahora Knuckles, como se ve Sonic, ten que ir a Sonic. Está moi Sí, está aí a cousa, sí. Está reñido. Creo que xa todo o mundo pinchou, así que agora tal. Vamos cun tema que é coñecido noutros ámbitos, pero que aparece nun xogo de tamén, eu creo que isto é un clásico. Este tema acuático é unha auténtica sinfonía para os nosos oídos. Pertence a James Bond, Wipeout, Donkey Kong Country 2 ou Golpes e Broucazos. Co cal, Widi Joe xa perdeu porque ten que marcar o seu xogo. Sí. O Golpes e Porque Broucazos. xa sabe que é. Golpes e Broucazos, por favor, podeo na lista de desexos de Steam. E xa has escoitado o temazo. Vos coñecedes esta, non? Sí, Xa non me lembraba dela. Se foda aquí o nome. Eu xa le dixen que eu teño dous oídos esquerdos e moitas veces soame as cousas, pero Non sei se a xente que marcou James Bond coñece a James Bond, porque tamén me parece unha cousa curiosa, que era como un James Bond, pero era un peixe. Sí. Que
unha cosa nunca entendi moi ben. Xa sí que te coñeces, pero non marcaches. Ou non. Bueno, era Donkey Kong Country 2, que é Sticker Brush Symphony, que sempre che sai como no top 3 de cancións dos Donkey Kong. En este caso era fase acuática, que polo menos, xa que tes ansiedade, polo menos tes música. A ver, non poñemos a música esa do Sonic, que me pon dos nervios. Ollo, aí. No, With You non pinchou en golpes sobre ocazos, non era golpe sobre ocazos. Bueno, quedan dúas, así que ollo, que ainda, por exemplo, Knuckles, xente que anda por aí máis abaixo, podo baixar? No, só baixa para min. Bueno, temos por aí a Taz a nada, Volteretas tamén están aí. Volteretas, Alimento Total, e Pataca da Horta e Saúl tamén andan con posibilidades, e hai pinchazos varios. Lembramos que premios para os 3 primeiros. Vamos coa penúltima. Como sempre, quedadevos co que vos transmita e as pistas. Esta decide todo. Arcade, non é para onde saiu este xogo cooperativo. Que pode ser Cadillacs and Dinosaurs, Sega Fishing Bass, ou Gears of War 5, ou Sea of Thieves. Se sabedes inglés, vos pode axudar a sacar contexto. Cadillac significa... Cadi é o que leva o carro no golf. El Ax é o aeroporto dos Anxos. Era o Sea of Thieves, soaba piratas, era o que é un xogo de piratas, bastante ben. Sega Fishing Bass é un xogo de pesca. Temos capítulo 48 no que falamos de xogos de pesca. Fishing Bass é o de Dreamcast que ten... Ten un mando para... Sí. Hai un montón de xogos que traen minixogo de pesca, Sí. ¿Verdad que sí? No, Por exemplo, temos un capítulo. Ay, Dios mío. Temos un capítulo entero de mecánicas de pesca, o 48 Evas, non o biches, perfecto para logo. Temos aí o top 3 con Dani de encabeza, con Rebel Game e Vidillo Sabio, pero ollo aí, Knuckles e os candades, creo que Knuckles está xa non, xa tan entre 4, non quero aquí quitar. Non estás. Está entre 4, matemáticamente está entre 4. Así que Knuckles aí ha pillado o rebote dos que están 3 de cabeza. E vamos ca última. Ahora sí, derradeira. E a pregunta di así: ei, escoitade, deste non imos dar pista, que é a última. Fase de auga de que xogo? Skies of Arcadia, Sea of Stars, Zelda Ocarina of Time, Final Fantasy X. Todos bastante así tirando a RPG, toques de rol. Skies of Arcadia, Sea of Stars, Zelda Ocarina of Time ou Final Fantasy X. Pouco automatizada está aquí a xente con iso. Con ese... Sea of Stars, ti probacho? Non falamos do Sea of Stars? Está ben, por favor. Eu quedeime aí polo medio un pouco, pero me pasa cos RPGs que a veces cando está no momento de facer todas as secundarias antes do final. Sí, hai que Pois, coleccionar. atención, porque houbo bastantes acertadas, pero non tantas como outras. Era o Zelda Ocarina of Time, que neste mandamos un saúdo a Lara, que tamén sei que este tema sacaba de primeira. E vamos ver en que queda a cosa, porque ahora vamos ver ir co repaso. Chun. Pois dos de cabeza só acertou Dani FR, co cal aí gañou matando, moi ben. E no top 3 de debaixo del non acertou ninguén, entón case chega aí máis. Entón, primeiro parabéns a Dani FR. Vamos pedir que subades tanto Dani FR, Rebel Games, o nome que aparece por aí debaixo, que Widillo, sí, Widillo xa sei quen é. Así que, por favor, se vos podes achegar aquí, facemos a entrega de premios rapidamente. E nada, vou buscar unha música un pouco máis festiva para todo isto. Pero bueno, moi ben o nivel, que Non poñas outra vez o de Final Fantasy X2, por favor. pero non me des ideas. No, por favor. Non puxes Dire Dogs? Dire Dogs xa sou. Segundinho, hasta aquí. Vale, vamos para aquí. Cedille un micro, porfa. Así xa... Ai, o inalámbrico, sí, inalámbrico. Pa que temos cartas. Hai que encendelo. Calla un. Hola. Moi ben, ti foches entón Dani. Sí, claro, xa dixeches antes. Que estou facendo mil cosas nun programa, non me acordo os nomes. Bueno, parabéns. Nada, tes para escoller libro aquí dos 90, 80 década dorada, tamén no mesmo caso do 2000 ou xogo de PlayStation 5. Aquí eu son un chico dos 90, así que vai ser este. Chicos 90, tal, pois leva aí nada, foisenos a naqueleira, caeu a naqueleira, non pasa nada. Nada, pois parabéns. Ahora pedimos foto, non sei, a organización pode tirar foto cando acabe para logo mandarle a xente de librería tal. Quen quedou de segundo? O Widillo non, que non é Widillo. Ti como te chamas? A Rebel. Revión, bueno, eso. Cal queres levarte o coa ou o libro? O libro. PlayStation 5 non, eso non tamén un código. O libro da librería Cándido. Cándido, Lembremos, librería Cándido aquí en Rianxo. Nada.
Dito isto caeu. Dito. Widillo, tes 5, Play 5? No, pues buscamos un código, un xogo carego, se queres, só. Que queres un código do golpes e broucazos? Dame 5. Bueno, se no, buscamos un código do basurero, es algún xogo así en galego tal, se non tes Play 5, así queda por Rosia. Dame para foto. Pa foto e tal. E faise que xa promo. Cando sai o golpes e broucazos, que xa falamos con Difaino moito. En golpes e broucazos non podes nadar, pero hai praia. Hai praia. Pa o podcast Hai andar hostias a pasar. mares. Hai hostias a mares. Sale este 29 de que estamos en xullo. Xullo, sí. 29 Ti de igual xullo. non, pero o resto estamos en xullo. Sí. Eu xa non sei onde vivo. Bueno, recomendamos xogo loita un contra un que ten moi boa pinta, é feito aquí na nosa terra, así que tamén E podedes xogalo hoxe aquí? eso aquí, e tedes demo en Steam, non? Hai demo en Steam aínda. Hai demo gratuita en Steam, e se entrades no servidor do Discord, teredes unha clave para probar a beta antes de que salga o xogo. Así que con isto nada, Info despedimos privilexiada. cando xa temos ese tiraron xa fotos por aí. Agradecer ao Concello de Rianxo tamén por contar connosco outro ano máis aquí no Rianxo Gaming. Agradecer a toda a xente que aguantastes estas horas tamén, que eu entendo que non eran as máis gostosas. E agradecer tamén por último a xente de Fibra Rianxo que está por aquí, de Aquí Fibra, Aquí, que fibra. patrocinó o Aquí programa de Fibra. hoxe. Alá non se sabe. E nada, que vos lembramos que pasedes por aquifibra.com para navegar, que dá gloria sobre todo esos aquí da zona de Rianxo, de Porra Caramiña e demais. E nada, que tes pendentes a todas as novidades que teñen, a todas as ofertas que teñen en aquifibra, con K, aquifibra.com, que les agradecemos. E despedimos. E lembrade que no Recuncho Gamer temos un Patreon Eso. en que podedes facervos Están a Patreon. pedir limosna. E lembrade, se de Patreon e non se xades Patreoff. E con isto, nada, veña, a praia ao mar ou aos que estedes vendo isto en podcast, pois onde vos toque, verdade? Daciña se va farto por somarte aquí no... Gracias a vos por contar conmigo sempre que Por queráis. última vez. Graciña John por outro capi máis. De nada. Eso estamos. Vale, veña, graciña a toda a xente. Veña, marchamos, chao, chao. E agora hai que dar ya para gravar os chintófanos.